O título é algo curioso, sexo é algo peligroso. O sexo, máis peligroso que a vicepresidenta do goberno andando en tacos. Ese é o título. Como non? Vale, que se chama Ignacio Pena Ajeda. Abogado. Non ci sono la mia figlia, quero ver a tua colina. Abogado. Ah, perdoade, é que quedei con o meu abogado aquí. Que claro, tamén é o meu amigo que quería falarme dun tema seu moi privado, non podo decir nada. Trata de sexo, pero non digo nada máis. É impotente. Ah, sí, oíches ben, impotente, sobredosis de Viagra. Sé que hai que mirar os prospectos. En fin, a verdade é que antes de falar do sexo cun tema que últimamente preocupame moito, gostaria de deixar claro unha cousa. Eu cada vez que penso nun monólogo sobre sexo, venme a cabeza certo nome chamado Bertín e certo apelido chamado Osborne, que, bueno, algunhas das súas intervencións cómicas as dedicaba a este tema. Ben, eu creo que este humor zafio, vulgar e machista quero alonxar un pouco del, así que mellor comezar. O sexo é un arma moi, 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 moi perigosa. De verdade, moito coidado. Conseguiu cousas que non conseguiu ninguén. Por exemplo, conseguiu que Loles León liarase con Jeremy Irons. Sí, Loles León, paloma cuesta de aquí non hai quen viva, liouse con Jeremy Irons, señoras e señores. Pero que pasa? Que pasa, claro, como boa española, caono. Onde? No final. Claro que sí. Foi ao hotel con Jeremy, caeuse polas escaleiras, rompeu a perna e ala! Faena que non rematou. Sei que de verdade sempre o cagamos ao final. Despois tamén conseguiu que algúns presidentes de Estados Unidos dimitían do cargo. E tamén que, por exemplo, Benzema térase conta que hai certos vídeos que mellor non pasar en camino. Tamén conseguiu unha cousa moi importante, que é crear un novo estilo de cine. Sí, señor, a industria pornográfica é un negocio moi, moi rentable. Eu tentei no seu momento meterme na industria, pero suspendí as probas físicas. Sí, é que, a ver, as ponen despois de xantar, e claro, un rindo que rinde. Claro, despois, eu penso que o ser humano sempre estivo moi obsesionado co tema do sexo. Xa no antigo Exipto, crearon os primeiros modelos de preservativo. Consistían nun trozo de madeira con forma fálica que, na parte de abaixo, tiña un buraco que xa imaginades onde se poñía. Bueno, un método un pouco incómodo, pero dende logo eficaz. Bueno, finalmente gustaría dicir tamén que o ser humano deuse de conta cos anos e anos de evolución que o sexo é algo que é moi difícil de controlar, pero hai certa norma social non escrita que di que temos que controlar os nosos impulsos sexuais e os nosos instintos máis primarios para ben na humanidade. Parece que a Iglesia Católica non entendeu ben este concepto e claro, despois pasa o que pasa cos molaguillos nos confesionarios. Triste, pero verdade. Despois, o sexo é curioso, pero escríbense moitos libros sobre este tema. Especialmente eu me gusta dividirlos en dous tipos. Están o sexo teórico, é dicir, o Kama Sutra, que o seu objetivo cal é completar todas as posicións do libro para poder pasar ao seguinte. Kama Sutra para solteiros, monta todo ti mesmo. Despois están os libros que son máis ben de autodestruirse na túa tristura por non ter sexo barra parella. Por exemplo, 50 sombras de Grey. A mí a verdade é que concretamente ese libro non me parece creíble. Non, un empresario de éxito que non está involucrado en ningún caso de evasión fiscal. É buenísimo. En fin, a verdade é que o sexo é algo que non podemos evitar. Está no noso ADN e temos que disfrutarlo sempre que non este sometido a desbordaza. E bueno, só quería rematar dedicando este monólogo a un compañeiro que le va acompañando nestos 5 anos que levo facendo monólogos. Cronómetro, esta vez non me pillo.